dictamen de la Comisión Europea con 414 observaciones. Usted dice que es un proceso habitual como otros sitios. No, Galicia bateu o récord de observaciones, tanto en cantidad como en calidad. Cantitativamente y cualitativamente Galicia supera, excepto as Islas Baleares, nun documento que é demoledor, que mostra incompetencia na elaboración, incluso na aportación de datos fiables, na incompetencia de non ni siquiera incluir o análise do final do sistema de cotas lácteas que é especificado pola Comisión Europea, etc. Incompetencia, desidia e falta dun bon enfoque para modificar as políticas e revertir esta situación. Usted decía que o abandono e o envellecemento tamén se dan outras rexións, países. No, mire, no Estado español só Castela e León supera os índices de abandono e envellecemento que ten Galicia. Galicia perde todos os anos de media dende que goberna o señor Feijóo máis de 10.000 habitantes. E iso non o inventamos nós. Por tanto, non é o mesmo problema de Galicia que de outras rexións ou comunidades autónomas ou países. Vostede volve a faltar a verdade cando di que hai máis fondos. No. Mire, a aportación do Estado redúcese un 50% e iso significa que temos casi 300 millóns de euros menos para o próximo período. Vostedes negan que non houvese proceso participativo. Non houve proceso participativo porque vostedes non quixeron, e como dixo o señor García, ni siquiera gardan as formas. As organizacións agrarias reclaman proceso participativo. O sector forestal reclama proceso participativo. As organizacións de Montes en Mancomún reclaman proceso participativo. Os grupos ecologistas tamén. E vostedes, R que R. Porque vostedes, simplemente para vostedes o PDR, é un trámite burocrático. E vostedes o que deben de decir é se están contentos coa evolución do rural galego. Se están contentos, sigan aplicando as mismas recetas, que son as mismas recetas que levan no próximo PDR 2014-2020. Levan as mismas recetas. Miren, hai observacións que son demoledoras. Di que o asesoramento, nos xa denunciamos que se fai unha amortización de 130 plazas da Consellería de Medio Rural. 130, levamos denunciado que se desmantelan os servicios das oficinas agrarias comarcais, dos centros de investigación, etc. Ben, pois deses 130, máis da metade son de oficinas agrarias comarcais, amortización de plazas. Ben, o documento da Comisión Europea di que o sistema de asesoramento proposto só fai fincapé na explicación de medidas normativas e non hai un sistema de asesoramento para a innovación e para a investigación. Digo a Comisión Europea. E vostedes, o novo modelo productivo baseado no conhecemento, irán aquí e dirán que fomentan moito o conhecemento. De conhecemento nada. Vostedes o que están facendo é renunciar a darlle un futuro ao medio rural galego e renunciar a participación de todos os axentes que deberían de estar implicados na elaboración das liñas mestras. Nada máis e moitas gracias.